Señor alcalde, en cordiales saúdos dende esta prestixiosa institución do Ateneo de Santiago de Compostela a todos os socios e socias, amigos e amigas e público en xeral, agora cando de volta nos reunimos despois da pausa estival e recén estreado o outono para celebrar o comenzo do novo curso ateneísta dedicado, como sempre, ás máis diversas e interesantes actividades socioculturais que esperamos veñan satisfacer a curiosidade e as inquedanzas de todos e esperten o máximo interese. Neste senso, é unha prioridade da institución, como xa é sabido, a participación e, por suposto, as vosas iniciativas para que a funcionalidade do Ateneo sexa cada vez mellor e máis de todos. Os nosos obxectivos diríxense a continuar mellorando esa xestión e a fomentar a participación dos ateneístas, valorando todas as propostas recibidas e tentando levar ao fin aquelas que resulten factibles, tendo presente a necesidade de continuar aumentando a incorporación de persoas asociadas procedentes de distintos sectores sociais coa finalidade de fortalecer a nosa presenza na sociedade e de enriquecer o horizonte de expectativas programáticas, así como de proyección no tempo na súa variante temática apuntada dende as seccións Compostela, Ciencia e Tecnoloxía e Medio Ambiente, Sociedade da Información, Arte, Educación e Cultura e Sociedade Civil, e expresada en varios foros e mostras aos que asisten profesores universitarios, abogados, arquitectos, médicos e profesionais de diferentes áreas que fixeron do Ateneo un espazo de participación, entendemento, coñecemento e interese para a ciudadanía. Un exemplo inmediato do programa destas inquedanzas culturais é a mesa redonda que presentamos hoxe, dedicada á figura do prestixioso xornalista Raimundo García Domínguez, máis coñecido como Borobó, titulada no centenario do director de La Noche, Borobó, cronista do seu tempo. O resto da programación pódese ila consultando trimestralmente na página web desta institución. Sen máis preámbulos xa, cédolle a palabra ao membro da nosa directiva, o decano da Facultade de Ciencias da Comunicación, Xosé Ramón Pousas Tevez, que presentará aos membros que participarán na celebración deste acto. Moitas gracias por a valiosa colaboración e por tan estimada asistencia. Buenas tardes a todas e a todos. Para a sección de Comunicación e Sociedade de Información é realmente un placer inaugurar as actividades do Ateneo cunha conferencia como esta. La Noche foi aquel xornal no que moitos aprendemos a ler e incluso a ler entre líneas, esa linguaxe metafórica tan propia daquel tempo tan difícil. É curioso porque ese nombre de alguna forma recorda esa longa noite de pedra que vivimos no franquismo e, curiosamente, contrariamente ao seu nombre, La Noche era unha especie de luz na que todos podíamos ver con moita máis claridade o escenario no que se desenvolvía aquela sociedade tan complexa. A alma daquel xornal foi Raimundo García Domínguez, máis coñecido como Borobó, que ademais de ser un profesional extraordinario como xornalista e un intelectual de gran relieve, era un ser humano cunha tremenda profundidade, como demostrou ao longo da súa biografía, da súa vida. E hoxe, para, sin xa demorarnos máis para falar deste personaxe e da súa etapa tan importante,
temos a personalidades xa, moitas delas coñecidos de todos vos, como é o Jesús Alonso Montero, presidente da Real Academia, e unha persona moi próxima a Borbó que penso que nos pode dar unha visión moi acertada da súa figura que agora cumpre 100 anos. Tamén temos un profesional como a copa dun vino, o Perfecto Conde, que ademais tuvo a oportunidade de traballar profesionalmente con Borbó na revista Chan, un dos seus proxectos xornalísticos, e que tamén nos vai a dar esa faceta profesional de Borbó. Penso que a faceta humana e tamén profesional nos la pode dar o seu fillo, Raimundo García Paz, un compostelano, co que eu estudiei cando empezamos no colexio xuntos naqueles anos, que abandonou Compostela cando o seu pai se tuvo que ir a buscar outros campos profesionales en Madrid, e que ademais é un xornalista tamén de prestixio que traballou hasta foi moi pouco en Telemadrid e moitos medios de comunicación, e que ten esa doble visión tamén profesional e humana, porque ao fin e ao cabo Borbó era o seu pai e o seu mestre seguramente. E por último, que será quen faga o inicio da intervención, a Juan Guitián, un historiador tamén moi próximo á figura de Borbó. Eu creo que o mellor que podemos é xa meternos en profundidades e escutarlos. Adiós. Boas tardes a todos. Eu quero comezar por agradecer ao Neno, a súa a posibilidade de celebrar este acto, porque para min calquera acto que teña que ver coa figura de Borbó, calquera acto que teña que ver coa figura de Borbó é importante, pero se ese acto se celebra en Santiago, para mí é un motivo de gran satisfacción. Así que moitísimas gracias ao Señor por a posibilidade de celebrar este acto. Esa satisfacción que sinto participando nun acto sobre Borbó é maior, neste caso, porque ademais estou sentado con 3 amigos aos que quero moitísimo. O profesor Alonso Montero, o mestre Alonso Montero, o gran amigo Perfecto Conde e Raimundo. E deixo para o final a Raimundo, porque Raimundo é un caso distinto. Raimundo é o meu amigo de toda a vida, o meu mellor amigo. Xa sobrepasamos seguramente as bodas de ouro, que non é pouco decir. E ademais de agradecerle esa amizade, a Raimundo teño que agradecerle que fora a chave que me abriu a porta da súa casa. Grazas a Raimundo eu coñecín a Borbó, e iso para min foi importantísimo na miña vida. E ademais coñecín a Carlota e a toda a familia, que daba un xeito, é casi como se fora a miña propia familia. A miña intervención vai ser moi breve, simplemente vou me limitar a proxectar unha serie de imaxes para situar algúns dos intres que eu considero importantes, e dos feitos que eu considero importantes na vida de Borbó. Como sabedes, estamos a celebrar o centenario. Borbó naceu o 10 de xullo de 1916 en Pontecesures, fillo do médico da vida, un home extraordinario, don Víctor, do que seguramente Borbó aprendeu moitísimas cousas. A primeira fotografía que teño eu de Raimundo é esta. Aí debía ter ano medio ou algo así. Está con un can que se chamaba Rabachol, como o famoso olor de Don Perfecto Foucault. Borbó pasa a súa infancia en Pontecesures, estudia na escola pública. Aquí o podemos ver nunha excursión familiar, é este neno que está aquí atrás. Estas fotos casi parecen unha película, pero son. Ou aquí noutra excursión, aquí está sentado nesta pedra. Pasa unha infancia feliz en Pontecesures, logo remata o bacharelato en Pontevedra, como era obligatorio en aquel tempo, e decide estudiar Filosofía e Letras en Santiago. Desplázase a Santiago, é a Santiago da República, un Santiago que da meu xeito empeza a ferver con inquedanzas culturais, artísticas e políticas, e será precisamente en Santiago onde Borbó milita por primeira vez nun partido, ao que calificou de partido minúsculo, porque era un pequeno grupo que se chamaba Vanguardia de Izquierda Republicana,
Ese é o primeiro compromiso así coñecido que temos da súa militancia política. Cando remata o curso en 1935-36, no mes de xullo, Borobó vai disfrutar dunha bolsa, dunha beca, para ir a estudiar á Universidade de Verán de Santander. Todo vai ben, ali coincide con rapaces de todas as procedencias, ata que chega o maldito 18 de xullo, cando está todo tranquilo, aparentemente lento. E chega o 18 de xullo, o golpe de Estado de Franco, de Sanjurjo, e Queipo de Nano, e toda esa tropa, non había dito. E inmediatamente suspendese a actividade da Universidade de Verán e os alumnos marchan cada un na súa procedencia, ao seu lugar de orixe. Agás un pequeno grupo que adopta unha decisión verdadeiramente sorprendente, que é que eles non van volver. Eles queren ir a Madrid para defender a legalidade republicana e a liberdade. E así o fan, marchan a Madrid, inmediatamente son movilizados, incorporados ao exército. Esta fotografía corresponde a ese momento. Aquí tedes un miliciano noviño e xa acabou na posta, que non abandonou nunca. Participa primeiro como soldado, logo como comisario en diversas campañas, tanto en Levante como nos arredores de Madrid, especialmente na batalla de Brunete, na toma de Villanueva de la Cañada, a que corresponde esta fotografía. Aquí está. Aquí están celebrando a toma de Villanueva de la Cañada, que foi un éxito naquele momento. En esta outra fotografía podedes ver aquí a boina dando instruccións ou arengando a artilleiros da compañía do batallón Félix Barzana, que foi un batallón moi señalado na contra. Claro, todos sabemos que as cousas non foron ben e as tropas golpistas conseguiron derrotar as tropas leais á República. Borobó adoptaría dúas decisións insólitas. A primeira, afiliarse en ese momento preciso ao Partido Socialista. Afiliarse ao Partido dos Derrotados, ao Partido dos Vencidos. E outra segunda decisión que toma el co seu amigo Celso Pontevedrés é, en vez de fuxir, en vez de intentar salvarse, entrar en Madrid. Non sei exactamente por que fixo entrar en Madrid, pero sí que o fixo. É moi importante lembrar que nesta época, cando está na fronte de combate, publica os seus primeiros textos coñecidos nunha revista, nun xornal que se distribuía na fronte, que se chamaba Estímulo, e aí comeza a súa vocación de contar cousas. Bueno, despois da súa entrada en Madrid, Borobó é detido, é encarcelado, sometido a un consello de guerra, no que en principio se pide para él a pena de morte, para él encarcel. Por unha serie de circunstancias casi milagrosas, sai de aí sin que o levaran directamente ao paredón, pero terá que pasar despois anos de cárcel, campos de concentración e despois instalacións militares en África. No ano 1943, Borobó recupera a liberdade, en principio volve a Madrid, colabora en diversos jornais e revistas, e indo e vindo de Madrid a Galicia, de Galicia a Madrid. E nunha desas viaxes, que sei que debeu ser pro ano 43, coñece a Carrota, namorase de Carrota, e iso durará todo o resto da súa vida. No ano 1946, Borobó volve a Galicia e desde o primeiro momento traballa nun xornal de nova creación, que se chamaba De Noche, o único xornal vespertino que existía, e o seu bo facer, o seu magnífico traballo, vai permitir empezar de simple colaborador a ser redactor, logo redactor xefe, logo director, e mesmo despois a simultanear a dirección de La Noche con a dirección del Correo Gallego, que pertencía na mesma empresa. O que fixo Borobó en La Noche, disso seguramente van falar moi mellor os que van tomar a palabra logo, é verdadeiramente asombroso.
verdadeiramente sorprendente como unha empresa que en principio pertence a unha familia conservadora de Santiago, nunha cidade conservadora como era Santiago, vai convertendo a noche no que decía pousa antes, un facho de luz no medio dese xornalismo domesticado do franquismo dese tempo. Aquí o vedes, a persoa que está ao seu lado é Bani, que era o director cando el se incorporou, de Pina Platina de la noche. O simultaneou ese traballo xornalístico extraordinario, unha actividade cultural impresionante, unha actividade cultural asombrosa. Está en todo canto se movera en Santiago e en parte de Galicia, en todo que se movera no ámbito cultural que tivera que ver con Galicia. Esta é unha fotografía que me encanta, porque é unha fotografía onde están membros do Padroado Rosalía de Castro, profesores, xornalistas de la noche, artistas, por exemplo, aquí podes ver a don Ramón Otero Pedrallo, ou a Ramón Cabanillas, a Filgueira Valverde, a Ramón Piñeiro, a García Sabel, Varela Jácome, Isidro Maestegui, Gómez Román, a Sorey, este que está aquí é un xovencísimo Manuel María, e Borbó está aí como se fora un personaxe secundario, cando realmente era un dos artífices destas cousas. Ademais de facer o seu traballo profesional con unha habilidade extraordinaria e con un estilo inconfundible, eu teño falado con moita xente de Santiago que me decía, xente maior, que me decía, cando chegaba a noche, eu primeiro buscaba o anaco de Borbó, despois miraba as esqueras, despois miraba os sucesos e despois veía o resto. Pero o anaco era o primeiro que se veía. Ademais de facer ese traballo, ademais de ser un activista cultural incansable, ademais mantiña unha actividade política clandestina no seo do Partido Socialista, participando en reunións clandestinas que están recollidas xa na historiografía galega, visitando os presos forzados que traballaban nas minas do Fondado en cerca de Villa de Cruces, e esa militancia mantivo sempre, toda a vida. Esta fotografía é moi posterior, aí o vedes tomando a palabra nun congreso do partido. Borbó tiña unha extraordinaria capacidade para facer amigos en todas partes, e ademais, cando eras amigo de Borbó, eras amigo para sempre. Borbó ten unha capacidade extraordinaria de que ti facías algo que dar pero robar ou o que fora. Aquí tedes unha fotografía cun dos seus grandes amigos compostelanos. Hai que mencionar a outros que non están aquí, naturalmente, a Manuel Banco Tobío, a Celso, a Sabino Torre, muitísimo. Eu seleccionei aquí 4, a Carlos Masini, por suposto. Eu seleccionei aquí 4, aquí está con o seu gran amigo, o gran poeta, o señor das palabras. Aquí está nunha fotografía con Couselo e o señor Boneira, aquí está con Isaac e aquí está con Don Xesús, e unha fotografía posterior tamén, pero bueno, Don Xesús foi un dos grandes amigos do sempre. Borbó, por motivos políticos disfrazados de outras cousas, foi expulsado, despedido de la noche e del Correo Gallego, e tivo que ir a buscar traballo en outro sitio. Foi a Madrid, gracias ademais a axuda moi importante de Blanco Tobío, conseguiu volver a colaborar en xornais, ata que de repente aparece a revista Chan, que é unha idea sorprendente tamén, pero que é do ano 69, a revista Chan. É unha revista na que volve facer, de alguma maneira, algo que xa estaba facendo na noche, que é recuperar bellas voces, recuperar mesmo xente do exilio e mesturar todo iso con xente nova, con colaboradores, con páxinas de poesía, con páxinas de arte. Un dos grandes colaboradores dos máis cercanos foi Perfecto, que conoce esta época como a Miguel. A mí sorprende moitísimo unhas páxinas que había na primeira época da revista, que era os nosos poetas. Porque, claro, aí aparece Rosalía, aparece Curros,
pero aparece Manuel María, Celso Emilio, Lucio Nogueira, Valente, unha cousa sorprendente, unha revista que non era exclusivamente dedicada a eso, máis ben ocupábase de cuestións de tipo socioeconómico, pois da modernización da agricultura, de infraestructuras, de cousas dese tipo. Sin embargo, esas páxinas non faltan e son verdadeiramente asombrosas. A Borobó, como decía, gustábase moito manter a amizade cos vellos e xuntar iso cos novos. Aquí, nunha fotografía tomada en Vila García, podes ver a Salvador García Bodaño, a Bernardino Graña, Luxino Moneira, Manuel María, Carlos, Sabino Torres, e por este lado, a Miguel Ángel Fernandeiro, Paulino Vázquez, Pepe Cácamo. Ese ambiente encantaba de ver. Tiña unha extraña capacidade para entenderse ben coa xente maior e unha máis extraña todavía capacidade para entenderse coa xente nova. Eu lembro as visitas á súa casa de Trebonzos, unha casa que restaurou en Boiro, e cada día que ibas ali, pois había un contacontos, un pintor, un non sei que, e de repente unha das bellas figuras da cultura tal, e todo iso o divertía muitísimo, estaba moi informado, tiña unha extraordinaria capacidade para entender aos demais. Fixo un traballo enorme. Aquí, isto, fixe unha foto hoxe na casa, así, para que se vira. Estos son algúns libros de Borobó. Borobó escribiu teatro, escribiu poesía, escribiu moitísimas cousas. Fixo biografías interesantísimas, pero para mí, sin dúbida, o gran Borobó é o Borobó xornalista. O que fixo Borobó no xornalismo está á altura dos mellores xornalistas de Galicia e de España. Alguén calculou, non sei se é moi exacta a cifra, que Borobó publicara 10.000 artigos ao longo de 60 anos. Que iso é a un cada 2 días ou algo así. Claro, iso non ten parangón, non coñezo de ninguén que... Porque que ademais de publicar todo iso, o publicaba con un estilo depuradísimo, con unha elegancia e tal, e con unha sorna e un humor que era unha delicia. Bueno, e en principio eu creo que quedan así situadas unha serie de épocas e de situacións da vida de Borobó. Agora, persoas que teñen moitísimo máis que decir que a min, pois van a afondar en algúns deses aspectos. E en principio vai tomar a palabra Perfecto Cante. Pois claro que é un placer encontrarse a toda esta xente que con estes anegados promotores e directivos do Ateneo, para felicitalos porque nos tempos que corren debe ser bastante difícil soster unha actividade cultural e moito máis que cultural, polo menos sociocultural, como a que están a manter eles. Hai poucos días Pousa, o amigo Pousa, falábame precisamente desto, das dificultades, e é para admirarvos. Aproveito a ocasión de que o que veño poucas veces por aquí, aproveito esta ocasión para felicitarvos de verdad en que estedes sostendo algo como o que estades sostendo. E feita esta cousa que esta digresión que eu quería facer, fago unha pregunta. Que pensaría Borobó se vivise ahora mismo xa teria cumplido 100 anos? Que pensaría dos tempos que están correndo? Porque Borobó era, sobre todo, un home ao que nada, nin ninguén, lle eran alleos. Eu que tuve a magnífica sorte de tratalo bastante, a quen lle debo personaxe, a persona, sobre todo, a quen lle debo, pois, unha parte importante do que son. Eu, cando me pregunta a xente nova sobre como se forma un xornalista e como vai funcionando todo isto, casi sempre penso en dúas persoas. Unha, por certo, está aquí a miña dereita xeográfica, Xesús Alonso Montero.
Mellormente penso en tres. Penso no meu tío Enrique Muruais, que foi o primeiro gran mestre que eu tive. Penso en Xesús, e penso en Borobó. A Xesús e a Borobó, pois debolle o 125,99% do que hai no meu cerebro, do que hai no meu intelecto. Con Borobó aprendín a escribir, con Xesús aprendín a pensar, e con Borobó tamén aprendín a pensar. Borobó era, sobre todo, unha boa persoa. El que lle gustaba moito a expresión esa tan galeguista dos bons e xenerosos, era fundamentalmente iso, un bo e un xeneroso. Naquel sótono que traballamos ao reo, pois, non sei cantos anos, 4 anos, sí. Eu teño comprobado día a día como era de xeneroso e como era de traballador. Era tamén un maniático, acórdome que, non sei se conservades as súas famosas parques, era incapaz de escribir que non fose que a súa parte, só escribía a mal, manuscribía. E acórdome que unha vez, a revista publicaba 2 editoriales, normalmente ele escribía sempre o editorial en castelán e ele escribía casi sempre o editorial. Poñíamos, os dous éramos traballadores, pero un pouco desordenados, e facíamos o editorial cando xa o rapaz que levaba os textos á imprenta estaba esperando por nós, non? E decía a última hora, e había que escribir moi a presa, non sei que, acabouse a tinta da parque. Acórdome que era unha parque que tiña esa parte de aquí de cor azul, acorda tú acordas. Acabase ya a parque, e eu digolle, Borobó, escriba a máquina. Pero foi un insulto para ela. Miroume ca mirada, entón tira un bolígrafo ali, tirei así, escriba con este bolígrafo. Foi o segundo insulto, porque eu xa marchou, hecho de editorial pola vida, que determinado eu. Era, sigue a súa parte, era unha cousa, non sei se conservado esa parte, se nunca se vai un museo sobre ela, hai que poñer esa parte ali en primeiro lugar. Eu lembro eso con moito cariño. Era sobre todo un mestre do xornalismo, do gran articulismo, Xesús. Borobó era capaz de escribir un editorial ou un artigo, os miles deles que escribiu, como acaba de recordar Santos, que ao mellor foron 10.000 ou máis, era capaz de escribirlos espontaneamente, sobre a marcha, en 5 minutos. El viña escribir os famosos Callejón del Gato e outras cousas das que publicaban no arriba, ou publicaban en calquer outro periódico daqueles anos, pois cunha rapidez extraordinaria. Lembro que unha vez fomos tiña o texto a Suecia, Mari Carmen Vázquez, que era a miña moza da época, levounos de Celino Nogueira, cuñado de Borobó, Tinteu, levounos no seu coche a saída de Madrid, para que a carretera de Burgos. E acompañamos Borobó tamén. Ali nos deixaron, e uns días despois decidimos en Suecia, en Gotemburgo, un recorte do arriba cun articulín que se chamaba Adán e Eva no Testor, que era unha peza magnífica, O tema non era nada, era a nosa saída dos rapaces que son no Testor, pero sobre nada, ele era capaz, era que de facer unha peza literaria extraordinaria, contando 1000 cousas e analizando outras mil, non? Entón, ese era un dos grandes méritos xornalísticos de Borobó, a capacidade de reflexar en unha peza literaria, unha peza de artigo xornalístico extraordinaria, pois calquera cousa. Eso é algo que casi todos os que nos dedicamos a este oficio envidiamos sempre, porque claro, todos pensamos alguna vez, e se eu fora capaz de escribir agora mismo sobre o sexo dos anxis, un artigo que fora premio extraordinario de non sei que, pois iso sí o sabía facer Borobó. Na miña opinión era o que mellor sabía facer, espontaneizar unha análise da realidade calquera, un feito calquera, unha rapidez extraordinaria e cunha beleza de texto e de expresión e de linguaxe extraordinarias. Borobó, ademais, tiña, como gran xornalista que era, tiña unha
unha característica tamén extraordinaria, que era a capacidade de chamar xente. Borobó levábase ben con casi todos. E cuidado, non era Borobó un home que cando vese baixándose os piñazos a calquera, non? Borobó era como boa mente crítica que era un home orgulloso, un home que tiña a súa capacidade de cabrearse, de rebelarse, de protestar. Sin embargo, eu conocí a pouca xente, por non decir a ninguna, seguramente teria que decir a ninguna, que falase mal de Borobó. Eu que, outra das sortes que me deu das oportunidades que me deu foi de conocer a moita xente a través del, xente que viña da América, os exiliados, as vellas figuras do galeguismo da América, do pensamento crítico da América e todo eso, e de España, claro. A mí chamaba moito a atención a capacidade que tiña de relacionarse con casi todos, con casi todo tipo de pensadores, de xente de esquerdas, de dereitas, de mil cousas. Cando aquela etapa na que recuperou a súa militancia política, o seu activismo político cando a época de Rodolfo López, o partido, o persoal histórico e todo aquilo, volvín a ver a Borobó como un home absolutamente entregado ás causas, como un home con que Gracia contaba todas aquelas anécdotas que sucederan con Fraga e Guibarne, con Victoria Armesto, cando iban a presentar a súa histórica a Victoria Armesto candidata ás primeiras eleccións democráticas, e Fraga, ministro de Gobernación, exactamente, o último ministerio que ocupou el, os chama para comer, non me acordo que restaurante foi estes famosos de Madrid, de Jorge, exactamente. Entonces acaba a comida e Fraga, que era moi caballeroso con las damas, pois ofrecese para levarnos el coche oficial a Victoria. Se van Victoria e máis Fraga, e que era en Borobó, non sei quen máis comía ese día, Zalampa, Bondiramestes e tal. Bueno, Victoria nunca máis volveu a aparecer na lista do persoal histórico, pero si apareceu na lista da Alianza Popular. Esa travesía en coche foi moi útil a Fraga. Bueno, esta anécdota que le parecía moita gracia, pero que no fondo lle molestaba, porque claro, él era o que metera a Victoria na candidatura, porque Victoria era moi amigo, que eu sei non ben, porque conocí a Victoria a través del, falaban sempre moi ben de Borobó, que vi muitísimo a Borobó, pero no fondo molestaba, porque claro, había unha clara traición política, pero sin embargo contaba cunha inmensa gracia e cun inmenso distanciamento personal que non lle facía dano aquilo que pasaba, non? Borobó era, ademais, un mestre, era unha enciclopedia, é dicir, Borobó podía ser diante del pronunciar a palabra X e a continuación, se non sabía nada da palabra X, era o Google, era o meu Google no ano 69, porque se eu non sabía o que significaba ou que relación había entre tal cousa e tal outra, pois non tinha máis que preguntarle a Borobó. Ademais era curioso, un home que non era aficionado ao fútbol, e sabía eu vinlle ganar a Borobó unha aposta con aquel redactor jefe do diario AS, que era el Padrón, como se chamaba? Manuel Sarmiento, exactamente. Eu vine ganar a Borobó unha aposta a Sarmiento, que era o redactor jefe de AS, e ese si era moi aficionado ao fútbol, e sabía todo sobre o fútbol, sobre a línea, alguén dos dous dixo, a que non sabes, a que non te lembras da alineación do, non me acordo que equipo era, que lle deu a Victoria no ano 48, un ano desde logo moi remoto. Un dixo non sei que, outro dixo non sei canto, e quen ganou non foi Sarmiento, foi Borobó. Acertou o que dixo pleto, era Borobó. Tiña unha memoria prodigiosa, o cal para
o seu oficio era extraordinario sobre nos tempos, sobre todo naqueles tempos en que non había a Wikipedia nin había internet. É dicir, Borobó era internet, para min era Borobó era internet, era Borobó, que relación houve entre Garbo e a muller que luguesa? Pois Borobó un discurso sobre Garbo sobre a muller luguesa. Era unha enciclopedia vivinte. Pero non era un lorito, non era un home que tuvera un gran memorión que repetise as cousas como repite algunha xente, non como se enterase de nada. Non, Borobó era un home que tiña unha formación cultural moi ampla, moi profunda, e que sabía que tiña capacidade crítica, tiña unha gran capacidade dialéctica, pero con todos os elementos de análisis que debe ter un intelecto que se precie, non? Entonces, claro, todo ese Google que él facía non era un Google descafeinado nin descontextualizado, era un Google absolutamente situado no seu sitio, era que son esas grandes mentes que hai poucas sempre, esas grandes mentes que son quen de presentarnos un anaco da realidade ou a realidade completa das cousas de maneira que que sexamos todos os escritamos capaces de entenderlas, non? De entenderlas e de quedarnos con algo. Eu creo que non é que me cegue a miña o amor, a admiración por Borobó, porque ademais presumo de ser unha persona crítica e cégame poucas cousas. É dicir, si tuvera grandes defectos Borobó, eu estaríaos aquí contando, e ademais xurolles que casi me gusta falar mal, que me gusta máis falar mal da xente que ben, porque falar ben da xente é un aburrido absoluto, non? Pero de Borobó hai moi poucas cousas das que falar mal, hai moi poucas cousas que salvo algún pronto que pudera ter en algún momento, que os tiña, como temos todos, e menos que outras persoas, desde logo. A capacidade de aguante de Borobó era tamén notable, porque a Borobó foi a vida, tampouco sufriu, pero lógicamente padeceu, non é máis que emitirnos o que antes nos explicaba Juan, ou outras cousas que sabemos que lles pasaron e que supoño que nesta mesa ainda se falará delas, para pensar que Borobó non tiña por que ser un amargado, pero sí, tampouco era un dos triunfadores da sociedade española. A prova é que un dos seus postos máis, a máis ser sin dese posto, eu creo que gozou, que fixo cousas moi importantes, que foi a dirección de La Noche, cousas moi importantes como o tema da xeración do mesmo nome. Eu sospeito que a ille doeu moito ter que irse desa dirección, porque para el aí dedicou moitos esforzos, moitas economías do seu intelecto, moitas enerxías intelectuales dedicounas a ese xornal, con grandes resultados, por certo. Borobó vai a esa outra faceta que eu xa sería menos capaz de expoñer e analizar, que é a faceta de escritor, entre outras cousas, porque, bueno, de literatura sei algo menos que de xornalismo, e de xornalismo sei pouco, pero tamén é notable, é dicir, eu vin como Borobó casi gozaba como un neno escribindo aquela famosa serie sobre Carolina Otero, que lle chamaba Tina la Piñera, Tina la Piñeira, exactamente. Non sei se se chan por entregas, e despois non sei se se publicou o libro. Tina Piñeira, perdón, por interrupción, Tina Piñeira publicouse primeiro en fantasía, Lina la Bella publicouse en Chanel. Lina, exactamente. Era a segunda parte. Entón era un home completo, era un... Vamos a ver, eu creo pouco nas etiquetas, pero hainas, non cabe dúda, e ademais as veces son tamén útiles, claro, para entendernos. E se houbera que falar de
de alguna presencia, de alguna cousa parecida ao que foi o novo xornalismo americano, toda a xeración de Tom Wolfe, etc., pois probablemente había que falar de Borobó, claro. Borobó sería probablemente o novo xornalismo galego, sería o Tom Wolfe galego. Vale a distancia que pode haber, a pesar da distancia que pode haber entre un personaxe e outro, ambos escritores, no caso de Tom Wolfe, internacionalmente conocido, claro, e ambos escritores de valía, ambos xornalistas que cultivaron casi todos os xéneros, desde logo Borobó cultivounos todos, Tom Wolfe non tanto, e ambos personaxes conocedores do tempo no que viviron, analizadores dese tempo, etc. Entonces Borobó neste aspecto é, desde logo, alguén moi importante. Eu creo que é mellor que eu me quede, que eu me emudeza e que falen os que teñen que falar a continuación. Boas tardes a todos. Vaya por diante a gratitude da familia Borobó ao Ateneo de Santiago de Compostela, na persoa do seu presidente, Salvador García Bodaño, por este acto en recordo de Raimundo García Domínguez. Grazas tamén ao moderador desta táboa redonda, Xosé Ramón Pousa, como el dixo, bo compañeiro meu do Colexio Peleteiro, decano na actualidade da Facultade de Ciencias de Comunicación de Santiago. Igualmente, meu agradecemento para Xoán Guitián Rivera, compañeiro de táboa e, sin embargo, moi bo amigo. El comenzou a ringleira de homenaxes a Borobó este 2016 cunha conferencia carón doutro historiador, de Ricardo Gurriarán, no museo dedicado a Valle Inclán na Puebla del Caramiñal en primavera deste ano. Esta é a 7ª convocatoria pública que se fai en Galicia para lembrar a meu pai neste ano centenario do seu nacemento. Como escribira o novelista alemán Albert Vigolé-Stellen, la gloria póstuma é sempre máis soportable que la celebridad en vida. É o caso. Xesús Alonso Montero encabeñará este luns a súa terceira intervención sobre Borobó, que eu saiba no presente ano. Cuarta. Coñezo, descoñezo. O presidente da Real Academia Galega xa falou sobre ele en Pontecesures. máis tarde en Boiro, xunto a profesora Ana Cuña, e dentro de uns minutos poderemos escoitalo aquí, na máxima cidade, expresión de Américo Castro, que o meu pai alcumaba a Santiago. Noso agradecemento vai tamén dirixido a Perfecto Conde Muruais, xornalista todo terreo a quen coñecín en Chan. Baixo a dirección de meu pai, o meu colega entrevistaba e informaba das voces e correntes máis vanguardistas naquela revista de los gallegos. O pseudónimo de Antón Roxo iniciou entón unha sección chamada Coques, case vixente agora mesmo, como blog, preto de 50 anos despois. Lembrome de Chan como unha publicación un pouco underground, se atendemos a súa ubicación física, porque a revista aloxaba a súa redacción no sótano do barrio de Salamanca, malia o nome da cabecera. Pois ben, Señora Mola 104, agora Príncipe de Vergara 104. 103. Pois ben, xusto no primeiro número de Chan, aparecido o 22 de febreiro de 1969, Borobó asinou un anarco titulado Restablecida la comunicación, clave para entender o que lles quero contar hoxe. Dedicado aos lectores de La Noche e de El Diario de Pontevedra,
o Diario de Pontevedra, que lle foran fieis durante 3 longos anos tras o seu ostracismo de Santiago, o director da revista de los Gallegos recoñecía neste artigo unha ventaxe da nova publicación. Cito textualmente: "Ahora con Chan se abre unha nova posibilidad de relación epistolar. Yo antes podía permitirme el lujo o la grosería de no responder a las cartas, porque solía contestar cumplida públicamente con los anacos. Muchos de estos no fueron más que la reproducción de algunas de aquellas cartas, con acotaciones y glosas mías. Como desde hoy vuelvo a dirigir una publicación periódica, al solo anuncio de ello, muchos de mis antiguos corresponsales han vuelto a escribirme, y también otros totalmente nuevos. Con insólita franqueza o meu pai recoñecía que os remitentes estaban de enhorabuena, porque poderían recibir contestación dende a nova tribuna xornalística, engadindo liñas despois, con el fin de dar cauce a esos mensajes que saldrán a relucir tantos asuntos que intrigan o apasionan a los gallegos. Crearemos aquí desde el segundo número de la revista la sección de cartas a Borobó, a las que responderé en la medida de lo posible. Ya tenemos prevista una página para ellas. E así sucede dende o número seguinte, acomodándose Chan ás costumes do seu director. No número 5 reprodúcese unha carta de don Ramón Otero Pedrallo que non ten desperdicio co seguinte texto: "Meu querido e lembrado amigo, moita alegría o saber de vostede. Penso nas antigas conversas en Santiago. Desabrochaban nas bellas pedras as flores do chover e latexeaba unha mocidade semellante ás noites inda vagorosas de medos do tempo de Aurelio Aguirre. Graciñas pola revista con apertas para Tobío, rapaz de bon saber e espírito." Xesús Tobío, su director da publicación, xa falecido, era irmán do diplomático Lois Tobío, un paréntese en medio. Continuaba Otero Pedrallo escribindo: "Coido que soio vostede poderá cultivar ise Chan e inzar carballeiras mil de abondo, rexas e finas para recoller os ventos galegos. Digo porque en Madrid é o terrón máis dificultoso do mundo para chantar unha revista galega. Miña noraboa. Por aquí traballando, dormindo, ensoando, van fuxindo os derradeiros días meus. Desexándolle as mellores regalías da vida, va apertado amigo de sempre. Asina Ramón Otero Pedrallo." Borobó respondeu a esta noraboa, como enhorabona, din que enhorabona agora en galego, incorporando a asinatura do polígrafo de Trasalba de Achán na nómina de colaboradores da revista, pois, como xa dixen, o meu pai era pouco afeccionado ao xénero epistolar, a diferencia de persoaxes coetáneos seus, como Ramón Piñeiro, que chegaba a escribir unha dúcia de cartas diarias. O xornalista cesureño, o meu pai, raramente collía a estilográfica, a Parker ou a Concrete. A Concrete, coido que foi incautada durante a posguerra civil por outro lado. O xornalista cesureño Vigo raramente collía a estilográfica para escribir unha misiva ou contestar a outra. Neste sentido, os anacos viñanlle o xeito para lanzar as súas mensaxes aforrando en tempo e en selos. O meu pai achegábase así aos seus coñecidos e amigos. A columna xornalística servíalle para manter un fío directo ca inmensa minoría, aquí presente, lectora da súa columna. Un diálogo necesariamente público por parte de meu pai e privado si estimaba o conveniente o remitente. Tamén sentía particular alerxia a Borobó, que falaba das manías perfecto, contra os telegramas. Casi sempre cheos de malas noticias. Igualmente, cando intuía o contigo negativo dun sobre,
Este adoitaba pasar a dormir o soño dos sustos debaixo dunha morea de papéis na súa biblioteca sen chegar a ser despegado, e dou fe. As misivas escritas por Borobó son, polo tanto, unha rara avis. Por poñer dous exemplos. Tanto no flamante epistolario de Lois Seoane, aloxado na página web do Consello de Cultura Galega, como na correspondencia de Carlos Maside, cuxo sobrinho acompáñanos hoxe. Recentemente editada por Alvarillos, figuran diversas mencións ao autor dos Anacos. Con todo, ninguna cuartilla deste correo está asinada por Borobó. Pola contra, o pintor Carlos Maside escribeulle cartas ao seu paisano que figuran no arquivo de meu pai. Nunha delas, datada o 13 de decembro de 1951 en Vigo, pódese ler: Querido Borobó, gracias por ese anaco que has dedicado anteanoche a mi trabajo en Grial. Engadindo máis adiante. Una cosa me halaga, mejor diría, me conmueve, si este verbo no hubiese elevado una hinchazón excesiva. Y es que aquellas líneas hayan logrado salvar del ridículo algunos retratos que duermen olvidados en el fondo de nuestros armarios. Pois ben, para pescugar no sentido desta carta recibida por Borobó, é imprescindible consultar o artigo de referencia. Así, na última página de la noche de 2 días antes, pódese ler o anaco titulado En torno a la fotografía popular, que glosa o ensaio do mesmo título de Maside en Grial, no que o pintor dá categoría universal a la galería de retratos distribuídos por todos os chineros del país, segundo deixou escrito o xornalista. Cando un lee as epístolas dirixidas ao meu pai, recoñece enlaces entre unhas e outras. Leo: Lugo, primavera, 1953, de Manuel María a Borobó. Así empeza unha carta na que o poeta chairego alude a Maside. Meu querido amigo, hai tempo que non sei nada nin de Compostela nin de vosotros. Escribinlle hai cerca de un mes o Vázquez de Calo, o pai de Gonzalo Rodríguez Mourullo, e non me respostou. Preocúpame o poema Compostela do que non sei nada. Como sabes, interésame a súa edición. Eu non teño tan siquiera o original, deixeille todo a Maside para que mo ilustrara. O bucle postal continúa cando o político, médico e escritor Ramón Fernández Mato confirmalle noutra carta a Borobó tempo despois que é o tío segundo de Manuel María Fernández Teixeiro, protagonista do Guía das Letras deste ano. Nas súas páxinas, Mato relata as xuntanzas celebradas co gallo da súa onomástica en Boiro a principios do século XX, na festividade de San Ramón de Beado. Cito textualmente: Sus anacos han puesto a hervir mis recuerdos. Y una vez más, un muro techado de lápidas recibió la caricia desolada de mi mano. Tantos amigos bajo las parras de Cespón, en lejanos días y ahora en el más allá. Gómez Carrillo, mi primer prologuista, Machado, Vicente, Camba, don Ramón del Valle Inclán. Tan solo para mitigar la inmóvil aflicción, la longevidad ungida de prestigio de vos, amigos queridísimos, Antonio Rey Soto y Victoriano García Martín. Aquel don Ramón María que desesperaba a mi madre, escribe Fernández Mato, porque era más frugal que Mahatma Gandhi, y aquel Gómez Carrillo que me hizo el regalo más extraordinario, todos los billetes de ferrocarril de Alsacia a Galicia, Primera Guerra Mundial, para probarme que había venido directamente desde tan lejos para pasar a mi lado el San Ramón, el obsequio más original y dedicado a mi larga vida. En fin, que usted ha dado un bastonazo en la colmena para alborotar el densísimo enjambre de mis recuerdos. Si para Fernández Mato, Valle Inclán lembraba a Gandhi, Vicente Risco botaba man doutra referencia asiática para agradecer os artigos publicados en La Noche e informaciones por Borobó, tras ser declarado finalista do Premio Naval de 1952 ca novela La Puerta de Paja. Vostede descubriu, non sei como, a atracción que para min
ten a India. Vela aquí un asunto do que procuro falar o menos que podo. E sobre do que me teño proposto non escribir nada. Engadindo máis adiante, ten vostede bo cheiro. Mais desto non convén falar moito. Seca ese desexo de discreción do novelista católico ourensán tiña que ver ca entón recente independencia da India? Non o sei. Na mesma carta Risco contesta outra insinuación de Borbó. Anímame o seu escrito a rematar os europeos en Abrantes. Mira que fallanos deso. Moito antes de var o que din en nós, tiña o escrito en castellano, en orixinais que perdín. Non sei se hoxe tería actualidade o remate que lle tiña pensado. A familiaridade, case simbiosis, dos persoeiros da cultura galega, o director de La Noche non atinxía só a literatura. Dende Bos Aires, o pintor Laxeiro remitíalle unha misiva ao 31 de marzal de 1954, ca súa grafía característica. Mi buen amigo Borobó, te extrañará mi carta. ¿Qué tal estades todos os amigos? Pues yo por el momento me aguanto la morriña. Cuando ya no pueda más, por ahí llegaré. El día 23 de marzo salió en barco Mercedes Ruibal. Fue mi discípula en esta capital. Jamás había pensado en la pintura hasta que por primera vez vio en este Buenos Aires la exposición de artistas gallegos en el año 1951. Esta muestra despertó en ella una ansia por el dibujo y la pintura. Hizo aquí la primera exposición. Te digo que fue la revelación del año 1953. Ha tenido un gran éxito. Va a esa para dedicarse de lleno a la pintura. Tener la seguridad de que con ella tenemos en Galicia y en España una gran pintora. Espero que todos vosotros la animéis. Igual que Borobó, Eduardo Blanco Amor tampouco amosaba ser partidario de longas cartas para comunicarse. Me quedé con ganas de hablar con usted largamente. Escríbille dende Vigo o 16 de xulio de 1958. Consumiremos un turno, como se decía en el viejo lenguaje parlamentario, de 2 o 3 cafés, mano a mano y sin literatos. Los literatos, uno a uno, suelen ser encantadores, pero juntos quiere decir más de 3, me dan vértigo. O autor da Esmorga continúa explicando. No le propongo un turno de vasos de vino porque desconozco la frecuencia de consumición y a lo mejor resulta corto. La del café, ya se sabe, es 1 por hora. Le aclaro esto para que no me tenga por puritano o algo así de carácter nauseabundo. La bebida coloquial en aquellas Américas es el café, y no bebemos vino, porque es malo o caro, 2 formas de la incompatibilidad, no por ninguna especial inclinación a la virtud ingurgitada. Para rematar esta antología de fragmentos inéditos, teño que referirme a unha carta moi especial. Do Ixel, pedagogo e investigador Xosé Ramón Fernández Foxea, máis coñecido como Benchosén. Escríbelle a Borbón no día de San Rosendo, que celebrase actualmente, non sei se por entón, o 1 de marzo. Daquela era o ano 1965. Meu ben querido amigo, a mala noticia chegoume retrasada, como ocurre sempre nestes casos. E aínda así, custoume traballo creela ata que me confirmaron persoas de solvencia. Se o afastamento da dirección é para mellorar, alegareime da millora, aunque me quede no íntimo que a noche sin Borobó non será a noche. Para min, polo menos. Eu me non podo esquecer da gran laboura que nise xornal fixeche perante os anos que durou a túa presencia. Conquerindo facer dise papel o único xeito de expresión dos vos e xenerosos que ainda quedan, e que che teremos que agradecer de por vida a fraternal acollida que lle despensache os nosos traballos. Se o relevo obedece a outras causas e che ocasiona persuicios, entón súmome a túa actitude e protesto con todas as miñas forzas contra a resolución dos peixes gordos. De todos os xeitos, sinto na alma o seu afastamento, o teu afastamento vixe xornal.
co que tan xunguido me sentía a traveso de ti, e alegrareime que recibas na tua carreira periodística o premio correspondente aos teus grandes méritos. Como un vencido da vida que son, pouco che podo ofrecer, mas no que de min dependa sabes que podes dispor de mí como dun amigo leal e agradecido. Unha forte aperta de corazón a corazón. Asina Xosé Ramón. Debo decir, para rematar, que no epitafio que figura na lapidade de Xosé figura unha nota na que advertiu con ironía un pouco macabra. Quedan suprimidas todas as homenaxes post-mortem porque as cousas ou se fan ao seu tempo ou non se fan. Esta verdadeira carta ao meu pai demostra ata que punto Ben Xosé puso en práctica a súa propia filosofía con absoluta coherencia. Moitas grazas pola vosa atención. Como creo que fixeron algúns dos meus predecesores, imponse se as persoas que están do medio para lá non moen avisen que trataremos de solucionar. Bueno, imponse en primeiro lugar felicitar ao Ateneo porque inicia o seu curso dunha maneira magistral. Non polos que estamos aquí, porque hai un que non merece o adxetivo de magistral, os outros tres sí, pero sí polo feito de iniciar o curso cun tema que é Raimundo García Domínguez Borobó no seu centenario. Poucas persoas, supoño que hai en Galicia e fora de Galicia, que merezan no centenario ou en calquera outra circunstancia unha homenaxe grande. Eu acabo de saber por Raimundo que xa se teñen feito 7 encontros ou algo así. Hai un privado que fixemos na casa dun amigo, Luís Ferreiro, en Portonovo, no que Ana Acuña, como non podía ser de outro xeito, evocou a figura de Borobó. Aquelo, ainda que era privado, había 65 persoas que tamén pertencen á imensa minoría de que falaría Juan Ramón Jiménez. Seguiremos falando de Borobó, non só neste ano, sino sempre que se presente a ocasión. O que acontece é que habería que forzar un pouquinho as cousas e eu, nunha especie de chuleta que fun facendo mentre falaban os meus compañeiros, tiña para un segundo, un terceiro momento, un tema, pero vou empezar por ele. Aquí falouse de Borobó como un gran escritor, sobre todo falouse dun gran escritor nos periódicos, dun gran xornalista. De feito, era un escritor que destacaba como escritor nos periódicos. Borobó, desde moi novo, fixo incursións en moitos outros xéneros literarios, no teatro, no relato, na novela, na biografía, en xéneros periodísticos que non eran infrecuentes e que, en certo modo, el inventaba ou que el matizaba. Algún día haberá quen faga unha ou dúas ou 10 teses de doutoramento sobre a polifacecia de Borobó, pero eu creo que, aínda que non teño neste momento a chave do futuro, de que esas teses de doutoramento terminarán concluindo que de Borobó o verdadeiramente importante, sendo importante outras cousas que fixo, é o artigo do periódico. E dentro dos artigos de periódico, os anacos. Eu diría máis, dentro dos anacos, os anacos publicados na dictadura franquista. É curioso porque, naturalmente, sempre que falamos de literatura nos periódicos ou fora dos periódicos, pensamos que a literatura vai inevitablemente vencellada ao feito da liberdade de expresión. Era unha situación dictatorial, como foi o franquismo, non digamos nos anos 40, nos anos 50 e nos principios dos 60, a liberdade de expresión era moi limitada. Pois aínda así, é dicir, nese corsé
nese espazo tan limitado e tan restringido, Borobó soubo como escritor manobrar de tal maneira que fixo, aquí xa se dixo, por persoas que ademais conviviron con el, Borobó fixo páxinas que son antolóxicas, eu diría que na historia do periodismo español, que evidentemente tamén na historia do periodismo galego. Eu que tratei moito a Borobó desde o curso 56-57, que foi o meu primeiro curso aquí como profesor na Escola de Magisterio, e logo no curso 57-58, eu que tratei moito a Borobó, podería casi facer unha película da xente que entraba no Café Español, cando existía o Café Español, que xe unha librería, despois das 10, que eu terminaba a miña primeira clase, e a xente ia un pouco famenta casi ao lugar onde estaban os xornais, collían la noche, e o primeiro que lle preguntaban ao amigo co que tomaba café naquela mesa é: liches o anaco de Borobó? Aquí xa se dixo por alguén que foi perfecto, que moitos abrían o periódico polo anaco de Borobó, logo pasaban as esquelas ou os deportes ou o que fose, pero o primeiro era o anaco de Borobó. Eu recordo esta pregunta no Café Español, que así se chamaba, e en moitos outros ámbitos, liches o artigo de Borobó. Pero claro, non nos esquezamos, os artigos de Borobó, como os artigos de calquera outro, son artigos que se escriben en dictadura, e o que é peor, publicanse en dictadura, porque un en dictadura pode facer unha diatriba contra Franco e guardala nun caixón ben guardada, pero un tamén pode facer un anaco sutil, un anaco no que conxugue con moita pericia esa cousa que se chama a elipse, ou esa cousa que se chama a denominación simbólica ou metafórica, en a que, para lectores máis ou menos iniciados, está tratando de levalos a unha posición crítica cara a certos aspectos da sociedade daquela que estaban de cheo implicados nas consignas do réximen. Pero que ninguén pense, cando decimos que os anacos eran devecidos pola xente, eran cobizados pola xente, que a xente ia encontrar alegatos en favor do comunismo, da república, do socialismo ou alegatos contra a figura de Franco. Iso sería suicida, iso non se deu en ninguén, nin naqueles periodistas que como Borobó, de feito, pertencían ao bando dos vencidos, nunha sociedade como a española daqueles anos, que estaba perfectamente para eles gobernada, administrada para os vencedores, pero, en todo caso, o Borobó, o republicano Borobó, o antifranquista Borobó, o demócrata Borobó, o socialista Borobó, é un escritor que utiliza todos esos recursos da sutileza para que, polo menos, lectores que teñen unha certa familiaridade co seu estilo sexan confortados porque ali atoparon algunhas das cousas que buscaban nel. Tamén hai centos, sexan 10.000 ou non, probablemente máis, sí. Tamén hai centos, eu diría mesmo miles de artigos en que a crítica ao réximen é mínima ou en todo caso moi escasa e ás veces probablemente nula. Pero o que hai, tamén se dixo aquí, pero compre repetilo, o que hai é unha gran man literaria que goberna a pluma Parker que manuscribe eses artigos. Eu moitas veces atopeime con artigos que en principio medio me decepcionaban porque non vía antifranquismo, pero como lector de páxinas literarias confortábanme porque acababa de ler a páxina dun gran periodista que publicaba nos periódicos. Así pois, os anacos son dunha importancia extraordinaria. Repito, eu que tiña nesta chuleta improvisada falar dos anacos en terceiro ou en cuarto lugar, empezo por aquí porque quero poñer o acento precisamente nesa sección que inaugurou en la noche e que logo continuou noutras publicacións
da prensa española, pero sigo creendo que os grandes anacos son os da época de la Noche de Santiago en plena dictadura franquista. E a sombra, eu non sei se hai aquí algunha autoridade municipal, provincial, da comunidade galega ou estatal, deberían de facer un esforzo económicamente mínimo, casi irrelevante, para facer unha boa antoloxía dos anacos de Borobó. Non digo publicar todos os anacos de Borobó, que sería elemental tamén se estivésemos nun país medianamente normalizado. Que razón hai para que unha institución, un banco, quen sexe, incluso deixando as institucións públicas, non poñan nas mans da Facultade de Ciencias da Comunicación ou publicar a ópera omnia periodística de Borobó. Mentres non aparezan nesta anómala sociedade entidades ou personalidades con esta sensibilidade, con este pequeno poder económico, eu creo que está ao alcance de calquera institución, por pequena que sexa a institución, publicar unha antoloxía, quizáis non de máis de 2 ou 3 tomos, 600, 700, 800 anacos. Ainda serían hoxe anacos que se leerían con auténtica fruición. E aqueles anacos que tivesen alusións políticas que os novos xa non entendesen ou non entendesen moi ben, xa se encargaría o prologuista dese volumen de poñer a correspondente nota para entender o alcance da sutileza, da elipse, do símbolo, da metáfora do propio Borobó. Eu podría contar anécdotas referidas mesmo a títulos de anacos. Recordo que unha vez pasou un episodio moi curioso, o 21, día que empezaba a primavera do ano 1957, no Paraninfo de Santiago, en que un profesor extraño dixo unhas palabras que non gustaron, e o que fixeron as autoridades, empezando polo reitor, polo decano de filosofía, do Abelardo Moralejo Laso e tal, é mandar emisarios aos periódicos, nese caso Correo Gallego e La Noche, para que non dixeran nada do que acontecera ali. Todo o mundo, porque ali houve 300 persoas ou así, o día seguinte foron famentos a buscaren o periódico. Que di Borobó? Borobó non dixo nada, pero titulou o seu anaco, como era en primavera, La primavera ha llegado. Nadie sabe como ha sido. Este era Borobó. Borobó era un trazo. Borobó divertíase moito. É dicir, Borobó mesmo publicou aí nunha revista como ingresei eu no Partido Comunista, en parte por unha manobra que fixo el como un comunista clandestino, que andaba por Galicia e que tamén non se decía el, porque hai que decir que é asombroso que se dixo aquí de que querían, non sei quen me contou hoxe, non sei se foi Pasivo ou algo así, que alguén que dirixira o Partido Comunista. Xe que eu non son do Partido Comunista, o que pasa que el tiña moi boa relación cos comunistas, e a ese comunista clandestino dixo, non, conmigo non ten nada que facer, eu non son comunista. Hai un profesor en Lugo que quizáis, bueno, está interesado nestas cousas, vai usted da miña parte a verlo. Era tamén un pouco trasno, divertíase, porque, bueno, a dimensión da diversión tamén ten que ver coas dimensións humanas. Borobó era un home cunha personalidade que non me gusta calificar de humana, pero, bueno, a personalidade donde había tantas facetas, e aquí destacouse unha que eu creo que é a primeira. Borobó era un home esencialmente bo. Por eso Borobó rima con bo, sí. Eu diría que era machadianamente bo, recordando o famoso poema de don Antonio Machado. A lembranza de Antonio Machado non é neste caso gratuita, porque non sei se sabedes que moi ao final da súa vida ele dedicou algunhas horas a traducir poemas de don Antonio Machado. Era un dos grandes machadófilos que había, polo menos en Galicia, naquela época. Eu, ante os que estamos na mesa, incluído o seu filho, incluído Perfecto Conde Buruais, que traballou anos moi intensos en Chan con el, e incluído Juan, que se autotitula sobriño de Borobó,
Eso foi É un título que me concedeu, era un título de que é titulado polo propio Borobó. Eu son profesor de gramática e teño obriga de falar ben. Sí, bueno, o caso é que se alguén dos 4 que estamos na mesa pode falar de determinadas facetas ou de determinados aspectos, xa non da biografía, da personalidade de Borobó, quizás sexa eu, porque tratei moito a Borobó. Quixen moito a Borobó, pero o meu querer a Borobó, como tamén dixo o prefecto Muruais, non me cega tanto que non vexa de vez en cando algún aspecto que quizáis non é mitolóxico. Pero é moi difícil atopar nunha personalidade como a de Borobó algunha eiva, é dicir, algún flanco escuro. É moi difícil. Eu que teño conhecido a bastantes persoas, e para sorte miña, ainda que non me teño beneficiado moito destas relacións, persoas moi bondadosas, moi poucas foron tan bondadosas, evidentemente, como foi Borobó. Falouse aquí, falaba tamén perfecto, da memoria de Borobó. Tiña unha extraordinaria memoria. A súa memoria tiña éxitos verdadeiramente clamorosos cando falaba de política internacional. Borobó quizáis non foi un orador, quizáis non foi un gran conferenciante, supoño que as conferencias que pronunciaba lías, probablemente nas tertulias, que daquela eran moi frecuentes, sobre todo no español, con García Saber, con Piñeiro, con López Nogueira, cos estudantes daquela, etc. Nas tertulias non era o que brillaba máis, ou non era o que falaba máis, porque non era un home de pulo protagónico. O que pasa que cando se falaba de cuestións que exixían erudición, que exixían información, realmente era asombroso o que el sabía de política internacional. E logo había unha teima que tiña na que eu non teño atopado par para Borobó, cando se falaba de alguna familia ilustre como a de Montelo Ríos, ou non ilustre como calquera outra familia, pero que por alguna razón foi poderosa económicamente ou socialmente nunha vila, nunha comarca, ou donde fose, empezaba el polo método das ramalletas das cereixas a turrar dunha cereixa que traía outras cereixas e saía a media Galicia aí. E unha media Galicia que era a Galicia dun historiador, non dun ficcionalista. Realmente, el sabía todo. Nese sentido, era tamén o periodista perfecto. Aquí tamén se dixo que era capaz de improvisar en 5 minutos un gran anaco. Era así, é dicir, hai persoas que pasaron a historia porque foron capaces de facer en grandes obras en moito tempo, pero tamén é certo que hai persoas capaces en pouco tempo de facer páxinas moi brillantes. Ele era, como é o caso de Cunqueiro, seguramente dentro de 5 minutos hai que pechar a edición do periódico, e neses 5 minutos mesmo hai que encher un determinado espazo, xa non porque haxa que facer un editorial ou un artigo, e allí está o director, Cunqueiro no Faro de Vigo, no Correo Gallego ou en La Noche Borobó, que eran capaces en 5 minutos de escribir unha páxina que o día seguinte era celebrada, aplaudida polos lectores no Café Español ou donde fose. Insisto en que é un fracaso de todos nós, porque aquí todos, un xeito ou doutro, somos amigos e admiradores de Borobó, e algunhas persoas podemos ter algún tipo de relación con algún tipo de poder que poida, decir, desprenderse mínimamente dun diñeiro que tampouco vai afectar moito as arcas públicas, pero é un fracaso de todos nós se en pouco tempo, e sería bo que antes de que finalizase este ano, non hai unha antoloxía dos anacos, entre outras cousas, para que os actuais estudantes da Facultade de Ciencias da Comunicación saiban que escribir ben é a primeira obriga, ademais dun dereito, de quen escribe para o público, sexa nun periódico, sexa noutro soporte. Eu tratei a Borobó intensamente neses 2 anos, logo máis ben esporádicamente, pero, bueno, a nosa relación, eu diría, sabe moi ben Raimundo, que sabe moi ben Juan, que é unha relación que cada vez foi
aínda na distancia, aínda véndonos moi pouco, cada vez máis intensa. El que tiña algún defecto era capaz de sentir por min algunha admiración. Eu, que tamén no que non teño de defectos, admiraba moito a el. Durante anos e anos e anos quixémonos, tivémonos en conta o un o outro. Eu podería, algún día creo que o vou facer, tratar de presentar o retrato de Borbó desde a perspectiva de quen ten os anos que ten e de quen o coñeceu durante un tempo que seguramente non foi vivido como experiencia por ningún dos presentes. Incluso eu cheguei a facer por Borbó andar polas tabernas bebendo vasos de viño. Eu ainda que son fillo dun labrego do Ribeiro de Miña, nací nunha taberna onde meus pais vendían viño e percé a iso, pois mandaron a estudiar a Universidade de Madrid. Eu non son bebedor de vasos. A mí ninguén me pode chamar chimpavasos, que é unha expresión estupenda que hai no galego coloquial, tanto que cando ás 11 ou ás 12 teño que beber medio vaso de viño, se non hai unha tapa de queixo ou de xamón, son incapaz de facer. Pero con Aquilino Iglesia Alvariño e con Antonio Rodríguez Cadarso, fillo máis novo do mítico rector de Santiago, don Alejandro Rodríguez Cadarso, pois fun moitas veces, sobre todo no primeiro ano que fui aquí, que estaba solteiro e un ten máis capacidade de manobra para todo tipo de actividades, incluídas as báquicas, como neste caso. Eu son unha das poucas persoas que sei por que Borbó lle chamaba a don Aquilino Iglesia Alvariño, o gran poeta e o gran lexicógrafo que deixou inédito de momento un gran dicionario, era catedrático de latín no Instituto Rosalía. Eu son unha das poucas persoas que pode testificar ante calquera tribunal filolóxico que o Señor das Palabras non é unha denominación que inventou para caracterizar a don Aquilino Iglesia Alvariño Borbó, non. Íamos a unha taberna, que non sei como se chama, pero algún día recuperarei o nome, moi próxima á Praza de Cervantes, e eu sei que tan pronto como chegábamos, o dono da taberna dirixíase á súa muller, que facía de cociñeira, etc. E decía, prepara aí unha boa tapa, que mentras eu vou servindo o viño, que acaba de chegar o Señor das Palabras. Pero o Señor das Palabras é unha denominación que lle puxo a cociñeira, porque Aquilino, que ás veces collía o coche de liña para ir a Arzúa ou para ir a Ortigueira ou para ir a Pedroso, a donde fose, e ali preguntar palabras, porque daquela facía esa lexicografía así, tamén polas tabernas de Santiago. Vostede de onde é? E se era dunha comarca para el máis ou menos allea, e se vía que falaba ben o galego en xebre daquela comarca, preguntáballe. E aquela señora quedou espantada de un señor tan sabio, catedrático de latín, con tanto predicamento, que escribía nos periódicos, se interesase por as palabras galegas, e por as palabras galegas que ela sabía, e que ele dicía a don Aquilino que aquelas palabras non as sabían noutras partes, e que eran palabras moi bonitas, e que resolvían non sei que problemas filolóxicos. Non sei se a palabra filolóxica o utilizaría ante a cociñeira, pois porque Aquilino era tamén moi práctico, pero en todo caso a cociñeira desde aquel momento senteuse cun estatus extraordinario. Ele era a proveedora lexicográfica daquel home tan sabio. E chamáballe o Señor das Palabras. E o día que morreu Aquilino, mellor dito, o día seguinte, recordarán moitos o editorial En la noche, 1961, sobre Aquilino, titúlase O Señor das Palabras. Volvendo aos anacos. Claro, o anaco, facer política, ainda que sexa política mínima, observacións críticas verdadeiramente exiguas. No ano 55, 56, 58, 60, vaise de la noche, no ano 65, é sumamente difícil. Pero, por outra parte, non esquezamos, porque Borbó, como chega primeiro á redacción dun periódico, e como a empresa confía nun home que loitou co bando republicano, non loitou coa banda franquista, banda.
un home que é dos vencidos nun momento, anos 40, anos 50, anos 60, en que estaba claro que os vencedores administraban a victoria. Por lo tanto, hai moita xente que quere ser director dun periódico. Foino porque a empresa, aí está a empresa, viu nel un gran periodista, viu nel un home honrado, viu nel esas características, unir a moita xente para colaborar, etc. etc. Pero ademais do que pensa a empresa, hai que tamén ter en conta o que pensa as instancias que están por encima da empresa, as instancias políticas, neste caso o Ministerio de Información e Turismo. Así que todo o que facía Borobó, estou seguro que os funcionarios de Fraile Libarne, do que terán oído falar alguna vez, os funcionarios de Fraile Libarne verían con lupa todos aqueles textos. E ele saiu máis ou menos airoso, hasta que hai un momento, no ano 65, en que ele ten que deixar a obra dos seus amores na noche. Alégrame oír as palabras do meu admirado Benchosei, que eu coñecín os 15 días de chegar a estudar a Madrid, en outubro do ano 1948. Alégrame esas palabras donde, en certo modo, lle dá o pésame pola falcatruada que acaban de facerlle na empresa. Tense dito moitas veces e está xa nos manuais de historia da literatura, de historia da cultura galega, de historia do periodismo, etc. etc. Tense dito que o Borobó director de La Noche, o Borobó que inventaba aquelas páxinas arte e letras, etc., que estivo ofrecendo o galeguismo e especialmente aos galeguistas novos, a xente que naquela estudaba na universidade, como Martín Obraña, como Luis Nogueiro, como Miguel Ferrín, como Ramón Lorenzo, etc. etc. Esas páxinas que ningún outro periódico ofrecía. Pénsase moitas veces que Borobó era fundamentalmente un galeguista, non? Borobó era fundamentalmente un antifranquista. E como antifranquista, na medida en que podía facer antifranquismo desde La Noche, puxo La Noche ao servicio de todos aqueles que eran antifranquistas e que escribisen, naturalmente, coa cautela coa que había que escribir. Que haxa máis presenza deso que imos chamar o galeguismo, bueno, porque escribir un poema en galego, un ensayo en galego, facer un comentario de Rosalío, de Cruz Enríquez, ou de Martín Codas, ou de calquer outro aspecto da lírica medieval, bueno, eso en principio parece que non é problemático. Hai máis literatura de tipo galeguista que literatura antifranquista que non é encadrable na literatura de tipo galeguista, pero é que o galeguismo ten aí unha facilidade que non teñen os outros. Se alguén quere facer algo pola causa da República ou pola causa do comunismo, realmente está verdadeiramente vendido. Pero polo feito de escribir uns versos, ou polo feito de comentar un poema de Rosalía, ou polo feito de falar dunha peza de teatro que acaba de estrearse nun colexio maior aquí da cidade, bueno, as autoridades dirán, aquí están os separatistas, aquí están os de siempre, pero aquelo en sí mesmo non entraba en conflito frontal co réxime, mentras que calquera alusión de tipo republicano, de tipo socialista, de tipo anarquista, etc., sería entrar en conflito central. Así pois, Borobó, que tanto fixo polo galeguismo, pero Borobó está o facendo desde a perspectiva ampla de quen está favorecendo a causa antifranquista. Aquí tamén se dixo que Borobó, dixo moi ben na súa primeira exposición Juan Guitián, que Borobó estaba en Santander como alumno becario da Universidade Internacional de Santander, que non se chamaba Universidade de Pelayo. Acababa de terminar a carreira de Filosofía e Letras, constame porque me ten contado a min e saben algunhas outras persoas, en dúbida mellor que a min, que estaba na mesma habitación que Enrique Otero Aenlle, e agora falo para os novos. Enrique Otero Aenlle foi alcalde, catedrático da Facultade de Farmacia, alcalde de Santiago, gobernador civil de Lugo, logo gobernador civil de Salamanca, fixo unha carreira política extraordinaria. Estaban na mesma habitación e cando 22, 23, 24 de xullo, a data é agora irrelevante, a precisión, quero decir,
xa está claro que hai unha confrontación en España, que houve un golpe de Estado que non triunfou, que triunfou en algúns lugares, pero noutros non triunfou. Entonces, como se dixo aquí, cada un vai para o lugar da súa procedencia. Pero ele non ven para Cesures, non ven para Santiago, non ven para Galicia, donde xa as cousas estaban calmadas, polo menos calmadas para os franquistas. Vaise para Madrid, vai defender a República. Ese é un xesto extraordinario. O día que se publique a biografía que merece un ser humano como Borbó, é un ser profesional como Borbó, haberá que dedicarlle un capítulo de ouro ao home que escolle. Pero eu recordo a conversa entre Otero a Ende en castellano, como se llamaba daquela. Enrique, ¿tú qué vas a hacer? Yo me voy a ir con los míos a Ribadeo. E dice, bueno, pues yo voy a defender la República. E tan pronto como chega a Madrid e imprime a residencia de estudiantes que quedaba de ser habilitada, bueno, para estes mesteres. E logo, claro, inscríbese en algunha das compañías ou dos batallóns que tiñan, sobre todo, os sindicatos, e a min tenme contado a vez que por primeira vez viu a Carvalho Calero, que non comira aquí. Sabía del que era un home moi serio, moi sereno, moi riguroso, no sentido máis positivo, e un día que el tamén está de garda pola noite na frente de Madrid, ali por cerca do Guadarrama, e de noite, e parece que non hai moita guerra, como diría Gila. Entonces un está fumando, outro está bebendo, outro está lendo, outro está conversando con un amigo, e ali o único soldado republicano serio, o seu fusil atento, era Carvalho Calero. Ele viu un home tan serio, tan serio, tan serio, e dixo, este é Carvalho Calero. Entonces, é maravilloso. Vou perder o tren, termino. Hai a mesma parte de Caderao, un poeta, amigo de moitos dos que estamos aquí, Vicente Araguas, dedicou un poema a esa pluma. Eles van a Madrid, cando xa Madrid é, despois do 1 de abril, territorio franquista, despois do 1 de abril do 39. Bueno, porque ali en Madrid hai moito barullo, entre vencidos, vencedores, etc. E ele leva a súa pluma. E pasa un capitán ou algo así, un capitán fascista, vamos a chamarle fascista, por lo menos ladrón. Sí, e vende a pluma e colleuta. Pero bueno, está inmortalizada a pluma nun poema de Vicente Araguas. Me parece que este capitán era o pai de Bárcenas ou de Rodrigo Rato. Nada máis.